Unha idea realmente, no ámbito dos videoxogos, igual que noutros ámbitos culturais, digitais, a idea non chega a existir ata que non pasa por unha rede de profesionais de distintos ámbitos que a fan posible, cada un aportando na súa disciplina e cos seus coñecementos. Son Rubén Calles, son o produtor e director de arte no estudio de videoxogos Ao Norte, que está aquí en Santiago de Compostela. Eu inicialmente fixen Belas Artes, en particular videoxogos era o que máis me gustaba daquela. Marchei para Madrid, traballei con diferentes profesionais, con diferentes estudios, participei en bastantes game jams, e daquela coñecín xa unha serie de compañeiros cos que comezamos un desenvolvemento xa máis serio, que foi o que rematou sendo a Place for the Unwilling, que foi o meu primeiro xogo comercial. Despois diso estiven traballando para Fictiorama Studios como director de arte, máis para outros estudios, e logo foi cando, naquela que foi o Covid, volvín para aquí, para Galicia, xa que me deron teletraballo, pero aí foi onde comezamos a traballar xa xuntos no proxecto que logo sería Ao Norte. Eu realmente comecei como artista, que é o que lle chaman, ilustrador, animador, generalista 2D, por decirlo así, director de arte. Ahora, neste momento, en Ao Norte, realmente o que me adico a hacer o 90% do meu tempo poderíase clasificar como productor e desenvolvedor de negocio. Ao final é, basicamente, dotar das ferramentas tanto económicas como de recursos, como de tempo e personas para que o resto de profesionais que son tremendos, pois que podan facer o seu traballo. Realmente penso que a miña función principal é ser, como din noutros ámbitos, un facilitador ou un conseguidor. Asegurarme de que todo o mundo está cómodo facendo o seu traballo, de que non hai cuellos de botella, que non hai bloqueos, que se entenden ben as tarefas e as obrigas que hai por diante, as diferentes entregas, os diferentes fitos, un pouco todo que está ao redor que fai posible que isto que ten moito de vocación, pois que sexa un negocio sostible. Unha das cousas das que me din de conta cando volvín a Galicia, cando montamos Ao Norte aquí, é que hai un talento creativo tremendo. O sea, a xente de deseño de xogo, de programación, de arte, de música, son estupendos profesionais, e hai tamén unha serie de formacións que ao final fan que saian moita xente moi preparada cada ano. O principal problema, por chamalo de algún xeito, que vexo nestes equipos, todo que é a idea de xogo, dende o concepto inicial ata ter un proxecto, un produto máis ou menos definido, penso que está super controlado pola súa banda. Pero creo que o coñecemento do que poden carecer máis ou no que poden estar frouxeando un pouco máis, o que comentamos de afrontalo como un negocio, como algo que sexa sostible, que xa non solamente de facemos un videoxogo, tirámolo triple e a ver que tal funciona, sino saber anticiparse aos problemas, saber que para facer X cousa precisas de X financiamento, como organizar unha produción para que sexa coherente e non ir todos a resolver as mismas tarefas. A parte máis de profesionalización, a parte máis aburrida, que en definitiva é a toda que toca o negocio, e a organización creo que é a que pode estar un pouco máis frouxa, non? Penso que uns dos riscos máis grandes que hai para que unha idea funcione ou non funcione son sobreestimar as capacidades do equipo ou subestimar o tamaño, o scope, as dimensións do proxecto. É dicir, estamos preparados para facer este proxecto? Esa é unha pregunta moi importante que facerse ao principio, non? Porque colles, este é o xogo dos meus soños, vou desenvolver o próximo GTA. Ademais desto, hai obviamente unha serie de riscos que non están realmente nas tuas mans poder controlalos. É dicir, todo o que son factores externos, a capacidade que teñas de facer unha boa comunicación ou un bo marketing, a confianza do público realmente no produto ou na obra que esteas lanzando, evidentemente conseguir financiamento, poder asentar o estudio se é o que buscas, pero cousas que a priori non están tanto nas tuas mans. Die or Die realmente é o segundo proxecto comercial de Ao Norte. Fixémolo despois de publicar Tiny Garden, que foi o noso primeiro videoxogo. A xente nos pregunta moito como saltamos dun espectro tan distinto, no? De un xogo de granxiñas nun xoguete dos 90 a un xogo de tiros como un pouco gamberro basado nos cartoons tamén dos 90 e 2000. Realmente aí está un pouco o fío conductor, é dicir, unha cousa que buscamos facer no estudio é facer cousas
de escala pequena, que non nos coman moitísimo tempo de desenvolvemento para non poñernos en risco, pero precisamente ao mesmo tempo que nos permitan pasalo ben e falar de cousas que nos gustan, non? No primeiro falamos desa experiencia tangible de xogar con xoguetes cando era moi cativo. Neste segundo, como que casi parece como un timeline, non? De cativo que xoga con xoguetes, adolescente que mira Cartoon Network, Vaca e Pollo, todo este tipo de debuxos animados son un pouco os que deron pé a facer, en particular, a dirección de arte de Die or Die, pero tamén o carácter en xeral. Die or Die é un xogo de disparos e acción en vista cenital que basicamente sigue un pouco as desventuras dun pequeno demo que traballa na empresa de taxis do seu pai que está desfeito, que non pode máis coa vida e que quere marchar para a praia, e o pai di: no, chaval, aquí tes que dar o callo e currar para min. É un pouco o leitmotiv que empuja que o personaxe vaya xenerando o caos a la onde vaya. A mecánica principal que temos é esta dupla entre unha escena de acción onde barres as salas de inimigos que intentan acabar contigo e coas recompensas que obtés nesa pantalla, utilízalas para mellorar as túas habilidades, acabar coas desventaxes que che pon o teu pai para que volvas á empresa, ou mellorar as armas que son o teu arsenal para poder seguir progresando no xogo. Unha das partes que nun xogo que aparentemente que máis queres? É pegar tiros, correr, pegar volteretas e xa está. Que non é moi visible de cara ao xogador final é todo o tema da progresión, da dificultade do xogo, a progresión da economía interna do xogo. Que son estes aspectos? A final se o xogo ten 5 niveles, por dicilo así, que experiencia ten o xogador? Vai de máis sinxelo a máis difícil ou vai facendo unha curva de flow de primeiro nivel moi fácil para que te acostumes ás mecánicas, segundo xa é un pouco máis de reto, o terceiro baixamos un pouquiño para que volvas a explorar, teñas mecánicas novas e non que sexa unha curva totalmente incremental. Por poñer un exemplo, polo camiño tamén está a economía interna do xogo. Tes un xogo no que recolleitas dados que son, por dicilo de algún xeito, a moeda que podes cambiar por novos recursos. Entón, todo relacionado coa moeda, co uso dos dados e coa economía, penso que é algo moi invisible, pero que realmente contribúe moito a que o xogo remate sendo que é. Pero precisamente por iso é onde máis tempo e voltas tivemos que darlle para que fora fácil de comprender e que fora realmente divertido xestionar unha especie de tenda con dados. Para que unha idea pase dun estado inicial, embrionario, a convertirse nun proxecto comercial ou que remate nas mans do público. Para que unha idea chegue a existir realmente, penso que hai unha cuestión moi importante, xa que se trata sempre dun traballo en equipo, salvo raras excepcións no sector. Simplemente facéndoa. Que saber entenderse, saber comunicarse, e o factor da confianza é moi importante dentro dun equipo. Non ten moita máis ciencia, é como ti calquera idea que tes dentro das túas posibilidades e intenta realizala e levala adiante. Non ten o maior secreto. Pois hola, chamome Lidia Cao, veño dun pobo que se chama Ordes, na Coruña, e son muralista e ilustradora. Un mural nace a través dunha idea. Eu, por sorte, levo 7 anos dedicándome ao mural, entón a idea nace dun axente externo que quere materializar unha idea. E o que me dedico é a plantexar desde falar co cliente ou coas institucións neste caso e nace en base a ou ideas que xa teñen eles preconcebidas ou unha idea libre que teña eu. Moito tamén falar con xente local para que tamén sexa máis propio e despois é a execución como máis técnica hasta o resultado final, que unhas veces é o deseado, outras non tanto, pero pouco a pouco. Unha idea pode cambiar moito, tanto por factores externos como propios. E ti cando ao final traballas sobre unha parede, moitas veces estás te rexindo por, se non tes a posibilidade de ver o muro, mandanche información, tanto as medidas como as fotos, pero sempre non vai ser o mesmo vela in situ que ver como en foto. Entón, eu parto de facer o boceto ou a idea e seguramente teña que facer cambios. Porque non encaixa de todo ben. Entón eu mesma fago esos pequenos axustes e ademais, igual, na foto non vin, imagínate, hai unha casa verde ao lado e na foto non aparecía. Pois igual me dá ideas de, este encaixa con esta cor, entón cambio e fago cambios in situ, como improviso un pouco. Claro, sí. Total, realmente prácticamente igual. Ao final, sendo un proceso creativo, tens que moldar tanto ao que ti propós, ao que clientes ou a xente que teñas de redor te propoña ou che pida ou che reclame, dependendo da relación que teñas con eles, non? Pero tamén é moi interesante traballar eso dende as propias limitacións. Igual empezas cunha idea moi concreta, non? Vai ser un xogo de disparos con vista cenital e daste de conta de que de repente por unha ferramenta que fixo o programador encaixa moito mellor que a cámara sexa frontal, tipo Super Mario. Cortamos toda esta parte do xogo e de
de repente o xogo mellora un montón porque quitaches unha parte que era totalmente prescindible. E que, por exemplo, o xogador cando entra a xogar di, entendo o tipo de xogo que é? Non, porque teño moitos estímulos. Teño un menú por aquí, teño un sistema de progresión por este outro lado. Igual empezas a pulir, empezas a cortar esquinas e daste de conta de que o xogo é moito mellor según vas prescindindo de cousas que, claro, seguramente cando comeces dis, non podo prescindir de nada, o xogo é perfecto como é. Non. Ao final, este proceso de tanto de axustar tempos e traballas para un terceiro, pero tamén para ti mesmo. Moitas veces menos sí que é máis. Podamos 5 anos, ao analizas con tempo, dende todos os prismas. O sacrificio personal que tens que meter para poderte sustentar durante todo ese tempo de desenvolvemento. O tempo de por sí, que tamén as cousas pasan, as tecnoloxías cambian, os públicos, os xéneros que están máis en boga cambian. Porque 5 anos é un proceso bastante. Si pode pasar moitas cousas, é o que distí moitos cambios. Claro, é que é larguísimo, sí. A idea que tiñas o primeiro día e a idea que sale, igual se parece máis ou menos. Igual estás máis ou menos orgulloso, pero igual o estado, digamos, do público, dos consumidores, dos xogadores que había no momento no que empezastes que pensaba que encaixaba moi ben, igual chegas e o mercado cambiou por completo. Claro. Ou ti mesmo como crecemento persoal, ¿no? En 5 anos pode ser outro, e xa pensar de outra maneira e querer cambiar, pero do principio decir, pois non me representa ahora. Eu, por exemplo, traballo sola, poucas veces teño un equipo. Claro. Entón, teño que ser consciente de que non sou un pulpo con moitas patas, entón é o que dou. E moitas veces sí que me gustaría facer como deseños máis elaborados, pero o tempo é o que é. Claro. Ese é como a renuncia que fago tamén de digamos, un deseño máis elaborado e a corto polo tempo. Unha das partes máis complicadas do proceso é a idea inicial, porque como dai parte todo. Necesito traballar moito na recolectar información, por exemplo. Teñolle moito respeto ao que vou pintar porque convive ca xente dai. Claro. Entón gustame poñer guiños do lugar, de algunha historia local ou así. Entón para min aí é o proceso máis difícil de encaixar ca miña obra. Penso que no noso caso, falando xa como estudio, é casi todo o contrario. É dicir, unha das cousas que a forza bruta creo que aprendimos é que a idea non vale nada ata que a realices. A idea vale o que vale, o sea, podela ter ti, podela ter 20 personas máis. Podela executar, como vas facer? Tamén é eso. Estás facendo isto en tanto que hobby ou queres dedicarte profesionalmente a isto? Pa min, se estás empezando, sobre todo se estás comezando, métete a facer game jams, que son estas sesións de desenvolvemento curto, casi sempre con xente que non coñeces, de xuntaste nun local ou de forma digital. Vamos facer un xogo en 24 horas. Claro, o xogo vai ser o que saia. Sí, claro. Pero é unha forma moi interesante, primeiro, de darte de conta de que hai un montón de xente que necesitas para facer unha idea, de que vas a pasar por casi todo o proceso de forma acelerada para saber realmente o que custa rematar un proxecto, un xogo, e ao final tamén é unha moi boa forma de entrar nun sector que se non coñeces a xente ou se estás un pouco fora, aí vas a topar xente como a ti que busca o mesmo que a ti. Son programador ou son diseñadora. Vale, aí tes un espazo en común onde poñeras os vosos coñecementos un pouco en xogo, ver se encaixades como equipo, probar, experimentar, entender o medio e darte de conta de que as limitacións pesan casi sempre máis que as ideas, pero sobre todo eso, a idea non vale nada ata que non traballas nela. É que a isto, sí, eu creo que opino igual, porque é verdad que moita xente igual tamén te escribe preguntándoche como fago para dedicarme ao mural, ¿no? Como vivir disto. E para mí xa é o primeiro erro, porque eu non empecéi pensando, vale, este vai ser a miña profesión. De feito, en ningún momento pensei ao principio, pues era como descubrín o mural, gustoume moitísimo porque son unha persoa que me daba moita vergonza que me viran dibuixar, pois imagínate pintar un mural. Aí vete calquera persona. Aí xa estás vendida. Estás me traendo recordos de Vietnam, ¿eh? Sí. E claro, entón gustoume a sensación que me dou despois de satisfacción de decir, fixen isto a escala, fixen en público. Logo tamén comentarios que recibes que suelen ser positivos, como decía antes, sempre hai de todo, pero suelen ser todos positivos. E tamén facer, por exemplo, fixome clic cando un día fixen unha peza e veo unha persoa e dixo que lle recordaba a un familiar que xa non está, e como que se puxo moi emotivo e dixen, todo isto pode provocar unha pintura na rúa. E gustoume moito como todo o que fai sentir e todo o que tamén rodea, pero daría o consello de empeza porque che guste de verdad, non como un medio para conseguir algo. Claro. Porque ademais creo que non é a profesión para conseguir cartos, porque todo artístico gusta. Coincido. Pero xusto o mural tamén, o que diste da idea non é nada, o sea, non sirve hasta que a pos en práctica, porque pasa moitísimas veces que a xente non sabe o que é o mural hasta que fai un. O sea, refírome a un mural de dimensións que teñas que usar un andamio ou unha plataforma. Todo o esforzo físico e mental e toda a tensión que tes, porque ao final
canto máis grande é o erro. Xa. Pois todo eso, hai xente que o fai unha vez e di, vale, non é para mí. Eu daría o consello de que facelo porque te apetece e despois, eso, pouco a pouco, pois a xente vai te descubrindo ou podes mandar portfolios a festivais que tamén están moi ben e pouco a pouco, pero simplemente se che gusta e non pensando no económico. Sí, totalmente. Claro, ao final é que son profesións moi vocacionais. Sí. Eso ten precisamente a cara e a cruz de ás veces vas con borriqueras porque é o que che apaixona e non podes deixar de facelo, e eso pode ser un problema, pero tamén ao revés, é dicir, se realmente isto non é o teu, bueno, proba, disfruta ou entende como un hobby, como unha aspiración, e senón, sempre estás a tempo de darte de conta de que non. Xa pensando en que significa que o xogo pase por todo o estado, por todo o proceso e chegue ás mans do xogador final, é de algún xeito unha reflexión que me fago xa non tanto respecto do xogo, da obra ou do produto final, sino eso, do construído no estudio, co equipo, coa empresa, un pouco no momento no que estamos, que é unha cousa como moi tonta, moi personal, pero que a mí me fai moita ilusión, que é pensar como lle explicarías ao ti mesmo de 6, de 8, de 10, de 12 anos que tes unha empresa de videoxogos e que máis ou menos podes vivir diso. A verdad que, non sei, é moi emocionante. Realmente xa non lanzar o xogo ao mundo, sino pasar por todo o proceso e logo ver que a xente que coñeces, xente que non coñeces, están disfrutando de algo que para ti pode ser máis ou menos personal, pero que lle dedicaches moito tempo, moitas ganas, e que de algún xeito conecta co teu neno interior, que tamén é un tipo de traballo moi vocacional, ás veces denostativamente moi ligado á infancia, á inmadurez, pero penso que precisamente é unha forma de revertilo isto. Ao meu neno interior podo contarlle que teño unha empresa de videoxogos, que podo vivir delo. Tamén para dicirlle aos adultos que desconfiaban nos 90 os videoxogos son algo nocivo, eso está xa totalmente out, pero é algo moi bonito, conectar co teu neno interior e dicir, de algún xeito hai algo que cumplimos.